obrigado a todos por vir, desde así. Eu vos presento a Cami, filólogo e activo no movimento cultural electrofonista. E ben nada, a Loreina. Bom, pois primeiramente, obrigado a Xir por convidarme a dar esta palestra, onde pretendo que, máis que falar de criterios lingüísticos, en el xa filólogo que todos os somos, entón, debater aquí sobre criterios lingüísticos, pois non ten moito sentido. Ademais, dentro dos dous campos que ao longo da palestra vamos denominar como reintegracionismo e isolacionismo, isolacionismo xa a súa propia palabra indica, que se isola, en unha lingua que pois desbota toda a proxección internacional que pode ter o galego desde os seus inicios. Hai varias definicións de reintegracionismo, porque o que se trata aquí é de que, como organización estudantil e independentista que así, de ter argumentos políticos para combater pois, a outros adversarios que militan en campos do isolacionismo. Hoxe en día hai que recoñecer que eles teñen máis ferramentas. Eles teñen a Real Academia Galega, o Instituto da Lingua Galega, que son ferramentas que apoian o oficialismo. E dentro deso hai unha ampla gama de profesores, investigadores e de lingüistas que viven diso, desas subvencións. É importante eso das subvencións, cosa que o reintegracionismo non ten. O reintegracionismo é un movimento de base, un movimento popular que se ten que autofinanciar e que ten que autoorganizarse, porque está censurado. Non só nas escolas, senón na rúa. Prácticamente, ainda que nós vivimos un movimento pequeno e, por tanto, coñecémolo, a maioría dos galegos non coñecen ou nunca escuitaron falar do reintegracionismo. Sobre todo, unha das frases coa que nos atopades moitas veces é eso non é galego, é portugués. Pois, partindo da base desa frase que hizo Carballo Calero unha vez, de que o galego ou é galego castellano ou é galego portugués, e como vamos a comenzar. A ver, hai distintas definicións do que é o reintegracionismo. O reintegracionismo aparte un movimento lingüístico, un movimento cultural. Non só engloba a reintegración prácticamente gráfica. De momento, nin sequera o isolacionismo ten unha norma para a oralidade, hai unha norma para a escrita, unha norma da RAC, de 2003, do que eles chaman norma da Concordia, que foi no ano 2003, as últimas reformas. Cando a norma da Concordia, en realidad, é un engano. O que houve foi unha presión do reintegracionismo e eles, ante esa presión, o que fixeron foi ceder en certas palabras máis adaptadas á grafía española que les utilizan. Foi o de grazas, foi o de as terminacións en ble, que agora podes escoller entre as dúas na normativa oficial, posible ou posible, etc. Certas concesións máis, mas sempre desde a súa grafía e desde a súa estrategia. E onte, de casualidade, xusto antes desta palestra, tivemos unha noticia histórica, pero triste para Galiza, para todos os galegos, que é que por primeira vez na historia da Galiza, es decir, cando o galego, cando o latín deixa de ser latín vulgar e aparece o romance galego, tipo no século XIV, por primeira vez é a lingua minoritaria, que publicou diversos medios de comunicación do sistema, en base ao Instituto Galego de Estatística. E iso é unha noticia que temos que lamentar moito, porque o apoio que significa ter a maioría da población ainda falando galego pois dá certos vieiros, certos camiños para afrontar esta luta lingüística, sendo agora minoritario, obxectivo, obviamente, da interdivido dos partidos españolistas, eso complica moito máis as cousas. E en parte é porque podemos dicer que en base a esas noticias, a esos datos do Instituto Galego de Estatística, o isolacionismo fracasou, podemos decir. Entón, hoxe, máis que nunca temos que defender o reintegracionismo. Se vos fracasastes, levastes o galego ata que sexa, ata ser unha lingua minoritaria, que xa se fala máis español.
porque hai que tamén ver ben os datos, non, diso. O 43% fala só galego. O que pasa é que, é como decía Rafa, no seu atlas lingüístico que sacou de 2004, xa as tendencias marcaban que o bilingüismo ia ser predominante. Mas que bilingüismo é aquí? Aquí non hai un bilingüismo. Porque eles falan de bilingüismo individual, e o bilingüismo individual nun país onde temos un conflicto lingüístico non existe. Existe o que se chama diglosia, que é distinto. O bilingüismo, as dúas linguas están en pé de igualdade. Pode existir un bilingüismo social? Pode. Cando as linguas son linguas de prestixio, consideradas pola poboación como linguas de prestixio. E, polo tanto, eles cambian a vontade segundo o contexto que queran. Aquí, os que falan galego cambian ao castelán por prexuizos e por ese auto-odio que todos coñeceras. E, en parte, ten que ver tamén por contextos sociais. As persoas maiores, sobre todo, que é onde máis se conservan a lingua e falan galego, cando van ao médico, cando falan cun profesor, que é unha autoridade social, non falan galego. Falan castellano porque é o que lle educaron, porque os 600 anos é o que nos metou España na cabeza. De que o castellano, que obviamente se introduciu polas capas superiores da poboación, pola nobreza, desde a doma e castación de Galicia, polas clases altas, eso quedou na consciencia da xente como que cando falas con alguén que ten certo prestigio social, tens que falar castellano. E iso, hoxe en día, ainda que se recuperou un pouco, sigue existindo. Por outra parte, o bilingüismo só pode ser social. Nós, cando dicimos, cada así dimos bilingüismo social, non dimos bilingüismo individual, porque nós non podemos ir persoa a persoa a apuntarlle unha pistola e decir, ti tens que falar galego. Non, iso virá polas políticas, unhas certas políticas lingüísticas, de inversión lingüística. Que, joder, ata o Consello de Europa e a Carta das Linguas Minorizadas leva anos repetindo que a situación de linguas como a nosa necesita unha inmersión lingüística na escola e unhas políticas de fomento que non son estas as que estamos tendo para ganar ámbitos de uso sociais. Ámbitos de uso sociais que o galego se fala en todos os sitios e non de forma residual ou de forma folclórica. É dicir, nas festas falase galego porque está estipulado así. No Parlamento fala no galego, ser galego malamente. Xa intentou, pero non fala, mas non pode ser. É dicir, entón hai certas cousas onde hai unha norma invisible, non escrita, onde se fala, mas na sociedade, o que nos interesa, na maioría social, non se fala. E ese é o problema. Que problemas ten o isolacionismo? A nós, claro, o integracionismo critican. Queredes reintegralos en Portugal? Non. Si, ademais, somos, no caso de así, somos independentistas. Que non entendedes iso? Como vamos a querer reintegrarnos políticamente en Portugal si somos independentistas e estamos lutando por a emancipación nacional da Galicia? Outra cousa é negar a historia. É dicir, non a nosa lingua, o romance do latín o galego, deu galego portugués, non deu galego ni portugués en ningún momento. E iso non existe ningún filólogo ni lingüista que o diga porque é imposible. E unha cousa é a separación política que existe, sí, realmente existe una separación política, e outra é a separación lingüística que é moi difícil de facer, porque non hai ninguna lei que poda romper unha lingua así de repente. Entón, o que houve aquí na Galicia é o proceso de dialectalización da lingua galega respecto á norma que se impuso en Lisboa, que se forxou en Lisboa no século XV, como a maioría dos estados europeos. Fixose o castellano, fixose o francés, fixose o portugués. A Galiza, por quedar integrada en Castela, non tivo posibilidade de crear unha norma. E iso levanos a un dos primeiros argumentos, que non, é que o galego, claro, hai que falar o galego vivo, non? O galego que fala a miña avoa. Ese é o galego, é que o da escola, incluso da escola, que estamos falando de isolacionismo, da norma oficial, tamén a xente o ve como artificial, claro. Igual que o castellano da Academia Española, igual que da Academia Francesa, igual que o portugués de Lisboa, porque todas as normas son artificiales. Todas as de todos esos idiomas. Problema, que os españoles non ven a Real Academia Española vai sacar un diccionario a próxima sexta. Ninguén se vai enterar dos cambios que fai. Ninguén sabe que agora guión
en español non leva acento. Por qué? Porque os españoles non lles importa, non se dan conta de que a súa lingua cambia, porque é normal que cambie porque cambian os falantes. Entón, as institucións lingüísticas pues, queren acercarse a iso. O que pasa é que os galegos estamos agora nese proceso que deron os portugueses, os franceses e os españoles no século XV, nos estamos agora, nos últimos anos, sobre todo desde 1973, a publicación das normas ortográficas morfolóxicas do idioma galego. Entón, quedamos escasos 35 anos de normalización. ¿No? Por eso estamos dando esta luita e por eso o reintegracionismo está nas rúas, porque se existe é porque hai unha posibilidade ainda de salvar a lingua. Entón, non se trata de... non é algo exclusivo do galego. Todas as normas son artificiais, simplemente a norma para escrita, para aprender na escola e para falar pois en conferencias onde o registro é máis formal e descachegado para contentar a todo o mundo, ¿no? Porque dialectos son en todos os idiomas. E que aquí en Lugo falan distinto, en Ourense falan distinto, en Lugo tal, na Guarda e en Bayona se falan distinto. Bueno, pues claro, porque eres consciente da realidade lingüística e da diversidade que teñen todas as linguas. En Madrid falan distinto, en Toledo falan distinto, en Cádiz falan distinto, en Málaga falan distinto, en Lyon falan distinto, en París falan distinto, en Lisboa falan distinto, en Oporto falan distinto, cada un se lo idioma. Porque se non hai dialectos non hai viveza da lingua, todos teñen dialectos. E o galego non é o que máis dialectos ten o castellano moitos máis, e aparte pola súa dimensión. Que fala igual un obreiro de Málaga que un de Burgos, non creo. Fala igual unha persoa de Bolivia que de Perú, non, falan español todos, así. Mira, no, é que non se entende, eu vou a Portugal e non entendo nada. Bueno, eso primeiro, terás que ver, primeiro, pouca xente non entende nada, sobre todo no norte de Portugal. En Lisboa pode ser que algunhas palabras, e en Brasil, o idioma do portugués é máis conservador, ainda se entende mellor. Entón, moitas veces tens que ver se realmente non é que tú estás pechando a mente a iso, non? Tens que ver se facer unha reflexión lingüística tú, ou se realmente non entendes, tampouco pasa nada. En Italia hai dialectos que en un radio de 100 kilómetros, a hostia de dialectos que non se entenden entre sí, pero teñen unha norma unificada. Todos os italianos pensan que falan italiano? Sí. Son conscientes de que o seu veciño non se entende falando a mesma lingua? Sí, pero eles din que falan italiano. Entón, son as políticas lingüísticas, porque todo ven de arriba. Un exemplo claro, os andaluces, que dentro da península e do español é o que máis se diferenza, ¿no? Dos dialectos que hai, ou polo menos o que máis nos recoñecemos como distinto ao resto, eles poden chegar a un día, igual que os brasileiros din que eles non falan o portugués, porque tamén teñen un sentido anticolonial, eso tamén é certo, ¿no? Que non falan o brasileiro, bueno, hai que ter filósofos, non é. Problema, que se o povo quere, pode. Se os andaluces agora, imagínate, 99% dos andaluces, non, é que eu, como non falo igual que un madrileño, vamos a escribir como falamos, e isto é andaluz. Filolóxicamente é andaluz? Non. Os lingüistas, os expertos van a decir, non, eso é español, nunca pode ser andaluz. Agora, un movimento popular forte, convencido políticamente de que é andaluz, va a ser andaluz. Entón, nós, si queremos, podemos, pero es que nós, aparte, o galego sí que é a mesma lingua do portugués, incluso filolóxicamente. E logo entramos, por exemplo, para que vos quede claro que un día sistema lingüístico son ciertas variantes dunha mesma lingua. É dicir, distintos dialectos, o español de América, de Andalucía, de Madrid, o galego de aquí. Entón, esa é a primeira definición. Outra, a continuación dun movimento social. Os isolacionistas criticanos que fuximos do imperialismo español para refuxiarnos no imperialismo portugués. Vale, non queredes integrarnos en Portugal, pero en vez de facer unha lingua propia, ¿no? Do latín ou galego, queredes colledes palabras do portugués. Non. Primeiro, o galego portugués naceu aquí. Os portugueses e brasileiros están falando a nosa lingua, non nos estamos falando a veces. Eso para empezar. E iso, se moitos galegos se deran conta diso, xa facían a actuación de que nós temos unha lingua internacional.
que na escrita e tamén na fala, pouco a pouco podemos entendernos con 200 millóns de persoas. Eso dá moito prestixio e é necesario para esta situación que vivimos, reivindicar ese argumento. Hai outra xente que pode dicir, xa, pero por exemplo, o catalán e o vasco só se fala en Cataluña e en Euskal Herria. Sí, certo. E a ver, se o galego non tivera a posibilidade de reintegrarse no portugués e non fora unha lingua internacional, sino que só se falara aquí, pues bueno, pues, ese non podía ser un argumento, obviamente, e teríamos que reivindicar pues, outras políticas. O que está claro é que eso vai llevar ao argumento que dicen, ¿no? Es que o galego evolucionou así. Eso, como decían os expertos, tamén hai filólogos de la camisa que decimos que o galego non evolucionou libremente. Se dialectalizou e o español penetrou, ¿no? E con esto digo que decían, no, es que o galego que fala a miña avoa é o correcto. Pero, sí, obviamente, a xente maior ten unha fonética máis cuidada que a xente non. Os galegofalantes nativos teñen unha fonética moito máis galega que os neofalantes. Mas es que se non houbera neofalantes, a lingua ahora mismo estaba rota. Os neofalantes son importantísimos. O sea, a xente que foi educada en español, como eu, non teño un problema en dicir, como a maioría dos vigueses, obviamente, porque estamos nunha cidade onde só o 7% fala galego e a maioría son xente maior, pois non hai ningún problema. Eso e o relevo interxeracional é importante. E os neofalantes, entre a xuventude, bueno, pouco a pouco, pero o que máis gusta é o relevo interxeracional. E iso é todo por os presuizos destes 600 anos que levamos. Os avós falan aos nosos pais en castellano. Entón, para estar negados. Iso é moi fácil. Eu, dando prácticas no Santa Irene, fixen unha comprobación. Eran 30 en clase. Entonces, dos vosos avós, cantos falan galego? Prácticamente toda a clase. Todos os pais, e xa se reduciu a metade. De vos, un. Eso vese perfectamente nas novas xeracións que faz nunha aula. Entón, ese non pode deixarnos de lutar polo que queremos, non? Por eso. Outro argumento que utilizan, ¿no? Sobre todo moito, os profesores meus utilizaban moito. Pero claro, tamén se decía, a vos non vos interesa por el relacionismo entre nas aulas. Primeiro, o argumento absurdo de que os nenos como os vas a liar, pero vamos a ver, un neno entra nunha escola sin saber nada, para eso va a aprender. Entón, que máis lle dá aprender unha que outra, ou as dúas? Outra cousa que nesta sociedade no ensino xa se trata os alumnos como tontos antes de coñecerlos. Ese é o problema que existe hoxe en día. E hai que ser tamén moi tonto, eu digo así, para pensar, para ir en contra da lei miña, é dicir, de Portugal, para ir en contra disso, de toda a riqueza que nos proporciona e o impulso que lle daría a lingua o el relacionismo. Outra cosa que nos din é sempre vamos a autores, ¿no? Porque aí parece que non é, porque son nosos todos. Castelao, Manuel Pintos, Manuel Murguía, e aquí varios textos, todos din, es que eses, ¿no? A tradición lingüística, a tradición gráfica desas persoas é a que é parecida que os están oficializando. Entón, hai que ter en conta os nosos escritores. Primeiro, o resurgimento, depois de 3 séculos en falar galego, os séculos escuros, o resurgimento fixeron basicamente 3 persoas, Rosalía, Eduardo Pontal e Curros Enrique, máis Joan Manuel Pintos, para a gaita gallega tamén, que foi a mellor de Rosalía. En que se basaban para escribir? Se había 3 séculos que non se falaba galego ni se escribía nada. Non es que escoitaban. Entón escoitaban e escribían como sabían eles pola escola. E na escola que se daba? Español. Entón escribían o galego con esta grafía. Ainda así Rosalía usa pedrillado, ¿no? Perdón, sí. Puedo decirte, pero Curros Enríquez escribía distinto a Rosalía. Curros Enríquez escribía el gallego de verdad, ese que queréis vosotros que vuelva, tipo portugués, con las cerillas, sí, con el acabado en N. Ah, sí, Rosalía tamén tiña... No, pero Rosalía en los
no era igual. No, no era igual. Pero... Era Curros Enríquez II el único que escribía así. Efectivamente. Y eso é unha mostra de que todos os autores apostaban, e estamos falando da intelectualidade galega, apostaban polo reiteracionismo. Antes de, xa no século XIX, hai un tal Ricardo Flores, na diáspora, na emigración, xa propuso iso, e as súas cantigas están escritas en galego portugués, xa intentando facer unha norma que non culminaría a Carballo Calero. Coa súa obra Scorpio, que está escrita nese galego portugués, que é Eudífilos e galega no Cubi, e foi censurada cando dimos a Carballo Calero. Eu dixen, por que non se dá Scorpio? Só se dá Xente da Barreira, porque a Xente da Barreira é unha obra que está escrito na norma oficial. Pois o profesor puxose loco. E entón eu deduzo, vos vivides dese chupades do monte disso, por iso impedides que o internacionalismo estea basado. Vos amades a lingua galega tanto como amades o diñeiro. E non hai máis, porque senón non se entende. Entón, ese non é argumento, porque sí, hai que reconocer que é un erro, pero es que non había aínda as bases filolóxicas como para facer unha norma ata ben entrado o século XX, pero todos os autores, os máis importantes, deixaron nas súas obras a súa posición ben definida a favor do reiteracionismo. E vou ler só algúns. Mira, dice João Manuel Pintos, que é o máis antigo, 1853, xa no século XIX. Os que pensen que as xentes, con xe, mal escrito está con xe, poñamos por exemplo, ou digan que taberna, pan e carne son termos castellanos, non galegos, aqueles que sentencian que xamais non é da nosa terra puro termo, os que dicen que o de foliada debe ser U fundándose ao vento, os que fan máis reparos e murmuran das letras e palabras en segredo, suplícolles e rógolles que aguarden e queiran dar vagar e tempo ao tempo. Ese é unha. Manuel Murguía, historiador tamén, marido de Rosalía, decía: o primeiro noso idioma, o fermoso, nobre idioma que do outro lado dese río é lingua oficial, que serve a máis de 20 millóns de homes e ten unha literatura representada polo nome glorioso de Camões e Vieira, de Garrett e de Herculano. O primeiro a nosa lingua, a lingua que falou este povo, e a que falan e entenden cerca de 3 millóns de galegos, 18 millóns de habitantes de Portugal e dos seus dominios 12 do Brasil. 1881. Castelao, non son Castelao, ¿no?, que tanto reivindica o isolacionismo, pues Castelao dicía: a nosa lingua está viva e floreste en Portugal. Falan e cultivan a máis de 60 millóns de seres que hoxe por hoxe ainda viven fora do imperialismo español. O galego é un idioma extenso e útil porque con pequenas variantes se fala no Brasil, en Portugal e nas colonias portuguesas. Mais claro, non pode ser. Álvaro Cunqueiro, tamén. Cuando logramos a unificación ortográfica do galego co portugués, o noso idioma poderá ser falado por 200 millóns de persoas. Xa estaba falando da necesidade de unificación ortográfica en 1911. Entón non é algo que nos inventamos. Que en contra do integracionismo está que na práctica non o levaron a cabo, sí, mas aquí está. Que pasa? Que isto é legal, isto non se estuda. Entón, nos temos que propor. Eu creo que as bases do integracionismo ten que ser, polo menos, propor un debate. Primeiro, que a sociedade galega coñece, pero plenamente. Hai que levar aos medios, porque faceros chegar a xente. Porque non pode haber un debate serio se a xente non coñece o integracionismo. Entón, a xente, quen sabe o seu integracionismo? Sempre dice como falas, eso, non estamos acostumbrados a iso. Entón, primeiro dar un debate, e logo, pois, que os galegos decidan, pero en pé de igualdade, non pode ser o que se está facendo agora, que é impoñer e censurar o reintegracionismo. Por outra parte, bueno, podíamos, existen tamén outros certos argumentos, ¿no?, como por exemplo o que se chama lusismo. Chamamos lusistas de modo despectivo, non chamamos isolacionistas, ¿no? porque queremos unha grafía conxunta. Ben é certo que dentro do reintegracionismo hai xente que fala o padrón portugués. En principio,
hai esa disputa. Eu, por exemplo, non son partidario que o integracionismo ten que ser unha disputa gráfica, ¿no? E sobre todo, que por eso fracasou o integracionismo, porque se basa no castellano. Cuando as linguas teñen un mecanismo, cuando non hai unha realidade, non hai unha palabra para definir unha realidade nova. Por exemplo, cando chegou, pois, despois da pluma, o que os castellanos coñecen como bolígrafo, o galego non tiña esa palabra. Entón, que fixeron? Bolígrafo. Colles do castellano. Pero, claro, nos cando decimos caneta ou estilográfica, es que colles do portugués, non do castellano. E o noso é máis coherente, porque non estamos collendo nada, estamos recuperando palabras nosas que nos lle dimos ao portugués, porque hai que ter dignidade. Os galegos muitas veces cando deixamos a cabeza. O que falan as colonias portuguesas en Brasil e en Portugal é a nosa lingua, nos e a lingua. Obviamente, cando nos dicen, no, pero es que, bueno, entón non tales co imperialismo brasileiro, que masacou a miles de brasileiros, ou en África, os portugueses, non, nos condenamos radicalmente o colonialismo que fixeron os portugueses, igual que a barbarie que fixeron os españoles. Mas non somos realistas e analizamos a realidade. No, en Brasil non se pode recuperar, hai moitas linguas e linguas indígenas, pero non teñen a máis mínima posibilidade de recuperar o país e falar a súa lingua originaria. Eso é unha derrota xa desde hai séculos, igual que nas colonias africanas, é imposible. E nós camiñamos cara a iso, pero nós ainda temos a posibilidade de que o integracionismo triunfe e eleve o galego. Porque as persoas que pensan no galego, que non ten prestigio, que eso sirve para falar coa familia, que onde vamos con galego, que non sirve para falar aquí. Home, empezando porque eu cando falo unha lingua, en principio que falar aquí. Hoxe sufrimos o problema da migración, desgraciadamente. Mas unha persoa, o ser humano, hai tempo que deixou de ser nómada. No, onde está con os seus compañeros, os seus queridos, e ten un traballo, pode viaxar, que hai que ver o mundo, pero normalmente queda onde está a gusto. No, eso que digo do PP de que vamos en busca de aventuras é falso. Entón, en primeiro lugar, eu penso que sí, ainda que o galego non foi internacional, eu quero falar a miña lingua para comprenderme aquí, porque eu vivo aquí. Entón, que máis me dá a mí que non me sirva para outras cousas. O alemán tampouco se fala en tantos sitios, ele está no seu idioma, me fala en alemán, digo eu, no? Os cataláns e os vascos, os cataláns, sobre todo, teñen o seu idioma perfectamente guardado e prestixiado, e iso se fala en Cataluña. Teñen algún problema? Non, cando me chama a mí. Pois, obviamente, a diversidade lingüística é algo a ter en conta. Que os estados empezaron a ter en conta a partir da globalización, cando viron que 4 linguas empezaban a dominar o mundo. Entón, nós estamos en contra desa colonización, pero non podemos facerlle nada. Entón, a realidade é esta, así se fala portugués e é imposible recuperar as linguas indígenas en África tamén. Pois, para que non pase o mesmo, nos temos que reivindicar e decirle a Portugal e a lusofonía, decir, hoxe entramos, os pais da vosa lingua, entramos, e queremos ter unha acción consulta e queremos que pouco a pouco a lusofonía, tamén culturalmente, aquí todo o mundo coñece a Shakira e a David Bustamante, pero que ninguén coñece a ningún cantante portugués. Tamén hai dentro da lusofonía, hai un mundo. Ese é o noso mundo. Ese é o que nos dimos. Fixadevos que impregnados estamos do españolismo e da lingua, que todo é eso. O noso mundo está aí oculto e non vamos a acceder. A través desto sí que podemos acceder. E un mundo novo, onde nós seríamos, obviamente, protagonistas. Entended? Entón, eso por unha parte. Por outra, tamén dicen que a maneira de falar o reintegrado é pouco natural. Pouco natural tamén é o xeracionismo, sobre todo os neofalantes que acaban de comenzar, pero é lógico, non hai que ter ningún prejuicio, hai que ter dignidade. O sea, cando ti empezas a falar o galego e estás falando a tua lingua, a vos supone que vos pasou, fuches educados en castellano e de repente falades galego, cando conseguís, cando empezades a falar a pensar en galego, é un orgullo. O sea, ninguén. Sí, os amigos poden decir, ai, que raro me parece. Logo, raro lle parece que parece castellano, cando levas xa uns anos falando galego. Hostia, que raro fala galego. Sí. Entón,
está outra vez esa contradicción entre as falas auténticas e as falas raras. Non é unha cuestión difícil. Na escola se pode aprender e o sotaque español se pode practicar e senón variante falando galego que non pasa nada. Está claro que tamén o movimento internacionalista nos últimos 30 anos deu un paso ao frente. Claro, editoriais, como a través de editora, publicacións, etc. Mas claro, estando fora de excepto palestras como esta ou presentacións de libros moi puntuais é imposible. Entón, creo que a primeira etapa do internacionalismo é romper a censura e darse a coñecer. É imposible agora mesmo debater en condicións de igualdade. E bueno, temos que ter claro que o internacionalismo nunca será unha imposición. Pero tamén temos que ver outros países. Nós non somos os únicos que temos unha lingua común e que decidimos integrarnos nel. Os flamencos no holandés falan a mesma lingua. Tamén tiñan unha norma afastada do holandés e unha máis exagerada. Para integrarnos de mellor prestigio a súa lingua. En Noruega, por exemplo, existen dúas normativas, ten ese problema, pero polo menos foron máis democráticos. Non había unha decisión, máis ou menos estaba aí a cousa empatada nas dúas linguas. Por que non pode ser eso unha lingua se non chega un acordo? Aquí o que sobra é o castellano. Por que non poden ter os cartazes en na lingua oficial e na lingua, o sea, na norma da galega e na norma da galega? Aquí o que sobra o castellano, non necesitamos ese bilingüismo que hoxe en día non existe, que é diglosia, existe. Porque un galego cambia de lingua por presuizo, non por vontade. O bilingüismo pode ser, se o galego chega ás institucións, recupera ámbitos de uso, e iso te declaro que é a raíz deste, porque non necesitamos unha lingua galega, ou que é unha lingua castellana. Por o que fai é iso, é o que estaba contando, que non acabei de contar. A lingua pode crear palabras, tamén, aparte de colleras como bolígrafo, que decimos no caneta, pode crear palabras. Eso, bueno, é unha ferramenta de la lingua, que chaman neoloxismos. Acera, todo Dios di acera. Tamén, as persoas maiores falan moi auténticamente. E din, es que non falas así, bueno, pero tamén tiene erros. A fonética e a sintaxe é perfecta, mellor que do neofalante, pero o neofalante comete menos castellanismos. Por que? Porque estudou da escola, porque se raya máis niso. Ou a tua aboa non di abuela, di jueves. No, pois esos son castellanismos que hai que erradicar. Claro que fala moi ben e fala galego, non pasa nada, e todos cometemos erros falando, non pasa nada, lóxicamente, pola presión que exerce o castelán, están todos ciclos, pero non pasa nada. Outra cousa é que non podemos chegar ao absurdo, por eso fracasan palabras como beira rúa. Como se diz galega? Acera, aceira, acera. Non, se non en castellano, como se diz? Non temos unha palabra. Bueno, beira, aí a beira do mar, e rúa, como é parecido, beira rúa. Fracasou, a xente dixo, seguía falando de hacer. Vasos falantes máis maiores, e xa non me meto cos días da semana, os máis maiores, e hai miles de audiovisuais, investigacións, ¿no? Dicindo a señoras que sí que antes se decía cuarta-feiras, terceiras. Iso certo, pode que filolóxicamente de uns martes que nos cifras pode ser que no latín evolución e xa xa normal, sí, pode ser, mas quinta-feira é a nova. Entón, ven a rúa, paseos, os falantes maiores da lenda din paseo, de paseo, portugués, os paseos. Por eso fracasan, porque os que falan galego na Galiza, que son os maiores, non lles entra eso porque les din paseo ou hacer. O do portugués ou do castellano. Entón, nos temos que ir a nosa raíz. Digo, vas a ir a ti cando estás perdido, vas a casa da tua nai, non vas a do vecino. Pois sabes, eso é o mesmo, digo, vamos. Entón, polo menos iso, que nos deixen falar e que nos deixen polo menos tentar ter dúas normativas. E logo fan, xa para ir acabando e que me preguntedes, fan cosas absurdas, ¿no? Tamén xogando con significados como folga. Folga, a todo o mundo lle dá risco, todos os grandes malleros, porque folga, sí que folga, cando non traballan. Están folgando, fin de semana folga.
unha folga, é o día de folga. Non confundades, non ides a queimar cosas por aí, porque ese día non é, que son greve. Sí, non, é unha palabra do francés, e fútbol, e software. Hoxe en día, que hai? A Real Academia Española, que o vimos hoxe, aceptou jonrón. Así, J-O-N-R-O-N, jonrón, de jonrán, do que así, porque unha cousa son as palabras extranxeiras que se adaptan ao idioma por o consenso de todos, e outras son as imposicións dentro das nosas palabras, como fai o galego, a galego. E o de folga, fácil que iluminados, e son académicos, eles saben perfectamente que significa folga, que todos os maiores usan a parte do termo de bastante uso. E como decían ese día onde os traballadores van reivindicar os seus dereitos laborais, huelga. Claro, como castellano. Pero é leer. É a nosa palabra. Que o portugués, é que a portuguesa todo o francés, é que o fútbol é o inglés, estamos todos contentos. Non ninguén usa Valentín. Porque é aceptado. O portugués non é aceptado, o noso é gremio. Por qué? Porque poñer folga é darlle outra acepción e confundir. Igual que icona, eso decía Jaro Galero, icona. Nosotros sabemos que icona, galero, non que icona, icona. Na lingua vamos a ter un pouco de sentido común. Ou a letra, que ahora cambiaron, porque se dieron conta de que le chamaban a letra que Q, o Q. Non pode ser. Q, en galego é Q. Non pode ser. Hai unha letra que se chama Q, por onde defecas. Son as linguas, a ver, que non son cifras exactas, tienen unha certa coherencia e certa dignidade tamén lingüística. As letras non se van a chamar así, pode existir os sinónimos, pero con unha letra ser sinónimo diso. Bueno, e o reintegracionismo acá rechaza enérxicamente reintegrarse en Portugal e pretende, por lo menos ata agora, establecer unha liña gráfica conxunta, que, pues, por lo menos que sente unhas bases para reforzar a lingua, que diga prestixio. É unha mágoa que ten 200 millóns de persoas, un mundo co que relacionarnos, pois os galegos lle den a espalda a iso. De feito, mira, a iniciativa legislativa Paz Andrade, que foi aprobada por todos os partidos, é un paso. Claro, logo tamén hai que diferenciar porque foi aprobada por o Bloque Nacionalista e porque foi aprobada por o PP. O PP non mira todo en termos económicos. E obviamente, claro, que si o capitalismo é listo. Si houbera aquí unha burguesía nacionalista sería el integracionista. Obviamente. Cunha lingua que le dá poder directo, porque é a mesma lingua, de mandar empresas en Brasil, estaban auxe en Portugal, nas colonias africanas, a burguesía galega ia optar pola norma oficialista. A burguesía galega é ser reintegracionista pero atas trazas. Eso que vos quede claro. Bom, e anda aí agora, se hai unha pregunta. Perdón, decías que greve, bueno, yo es que soy gallega, pero yo gallego hago muy mal. Mira, yo trato de chapurrear. Non se fala mal o galego. Bueno, no, pero es que yo, por ejemplo, el gallego normativizado, como lo llaméis, me da mucho trabajo leerlo. Mira, tú decías que, por ejemplo, lo de folga se dice, en gallego es greve será. No, greve geral. Si es greve geral, geral. sí. En greve que es en francés. Es en francés, decías tú, es en francés. Pero es que entonces, claro, pero es que el gallego tiene muchas cosas del francés, porque, por ejemplo, el berce, o berce que estaba no, la cuna, en francés es bercé, pero se escribe exactamente igual, o sea que tiene muchas cosas. Pero es que a nosotros nos pasa una cosa muy curiosa, en el gallego, cuando en el colegio, bueno, mi madre hablaba gallego, pero a nosotros no nos hablaba gallego, claro, lógicamente, porque antes no se le hablaba gallego a los niños, bueno. Y entonces no podías pensar, yo no puedo pensar en gallego, aunque quiera, si oigo algo en gallego, luego yo lo tengo que traducir, porque no me entiendo bien. Bueno, y en gallego tú ponías la H era siempre
cuando estabas en el colegio y hacías alguna redacción o algo así, te acordabas. Ay, no, que esto tiene... Hijo, fillo, claro, herramientas, hermano y un montón de cosas. Y entonces era y luego la G era siempre X, claro. Y entonces ahora yo me tengo un lío con este gallego que yo, por ejemplo, leo a Ferrín y me da mucho trabajo. Las cosas como son. Hay que empezar a poner más dinero. Me da mucho trabajo. No, bueno, pero no importa, no, es un tío muy curro, pero a mí me da trabajo leerlo, es muy complicado. Claro, obviamente la literatura siempre tende a norma, ¿no? En este caso, hay literatura galega, que debería haber máis, en oficialista, tamén hai na integral. Celso Emilio, que es mi poeta. No, o meu tamén. Mi poeta es Celso Emilio. Y Curros Enríquez, que ya lo leía mi abuela, por eso me gusta. Entón, os libros obviamente tienen que estar na norma esa estándar artificial que crean todas as linguas para entendernos, non? Hai casos de que se fixeron libros na norma asmorga, simplemente de la Rampa Amor está escrita no dialecto de él. Pero claro, eso moitas veces, sobre todo se quieres expandir os restos galegos, por eso hai unha norma, non por nada, sino para entendernos comúnmente, unha escrita, cando vas a dar unha conferencia, pode ser, ainda que vas a entender, para facilitar algunhas palabras, non? Se algún de salir de Ribadeo, ven aquí a Guarda, pues hai certas palabras, certas cosas, que si na conferencia empeza logeada, que si na conferencia que un registro formal comeza a falar como lle fala o pai, pois igual de Ribadeo dice algunhas cosas non entende, que son claves para entender esa conferencia, entón marcha enfadado. Entón por iso hai na norma, pasan poucas cousas. Pero ti, cando queras falar galego e o animo de facelo, non tens que fixarte na norma. Tu tens que falar o galego que a ti te aprenderon, o que escritaches. E sen ningún problema. E xa está. Por suposto, porque se o galego, o que queda é o que falaron. Porque senón non había ningún. E non se trata de decir... Se nadie o falara como sabía, non había ningún galego. E non se trata tampouco de decir, mira, boa, que dis jueves, ya lo vai tomar por o culo. Pues sí, pues lo llevo dicindo toda a vida. E é difícil cambiarlo, pero sobre todo para a xuventude, sí, non é moi importante que haxe unha norma para corregir estes claritos, pero logo tamén é moi importante que a xente non fale no nativo coloquialmente. Aquí estamos nunha conferencia, vale, pero logo falo cos meus amigos, non falas en normativo. É mellor que non fales, porque senón acaban os dialectos e acabas uniformando a lingua. E a viveza dunha lingua son as súas diferentes dialectos e as súas diferentes palabras. Temos máis de 25 palabras para decir o que é malquita en español, o insecto, xoanilla e tal. Bueno, porque os galegos somos un desastre. Porque a primeira vez que fui a Cataluña quedei asustada. Todo o mundo falaba catalán. Eu non sabía o que falaba. Fai 50 anos. Eu estaba asustada, porque todo o mundo falaba... É certo, claro. E logo, non pasa nada que haxa palabras do francés como breve ou greve. Tamén todas as palabras do castellano aceptadas. Tortilla e guerrilla son palabras españolas, pero non pasa nada. Unha cosa son as que son aceptadas e outras as que, tendo palabras nos propias, pois collamos tamén do español. Porque iso, ao final, que crea? Que o galego acaba sendo unha lingua que chamaban os historiadores que é o pidgin. Destas linguas que, cando os colonizadores colonizaban un país e ali non se entendían cos esclavos, pois logo empezaron, claro, entre eles a casarse, ao final o fillo falaban inglés, entre inglés e español, e non sei que, esas son as linguas intermedias. E ao final acaba, a poderosa é a que sobrevive. No caso de África, está claro. E no noso caso, non creo que sexa así. E o galego, o oficialismo, vai camiño deso. E aparte que non ten ninguna perspectiva de futuro. E a noticia que dixen antes está matando o galego. E a mí me parece bastante lamentable que se a Real Academia Galega xa tiña previsto este escenario, pois non fixera nada. É un grupo de burócratas que o único que interesa é cobrar do Estado. Por eso siguen coa lingua. Claro. Por certo, porque claro, o galego iba a entrar no ensino no 81, que é un dato importante. Antes o nacionalismo mayoritario, mayoritariamente era reintegracionista. A lei da reintegracionista e oficialistas votouse no Parlamento. Pero claro, que fixeron os partidos españolistas con maioría? Hostia, o galego va a entrar no ensino, claro, na hostia. Bueno, entón, que queremos? Que estudien unha lingua forte, de prestigio, e que vexan o poder de a lingua galega para a lingua internacional, ou mellor que a estudien con esta outra lingua, que aparte temos aí o argumento que todos os escritores escribiron así,
máis parecida ao español para que pensen que Comeda non va a ningún lado. Foi así, e así votou a Alianza Popular naquela altura, mas o nacionalismo era ben integracionista. Outra cosa que logo dixo, bueno, pois agora que xa está isto, eles baixaron a cabeza e decidimos loitar por isto. Mas non loitan, porque este outro argumento que dan é, primeiro, normalización, é dicir, que o galego avance, e logo normativización, logo xa virá norma. Non, amigo, a vista está de que se non hai unha norma desde o inicio, por lo menos se va a hacer entre as normas, aquí se sigue perdendo falantes, porque os galegos pensan que a súa lingua non é. E o que hai que conseguir, e o integracionismo o consigue, que como decía Castelao, que diga antes, que o galego xa é unha lingua extensa e universal. Unha pregunta sobre a escrita, o sea, eu falo perfectamente galego, escribo tamén en galego, pero bueno, escribo máis tirando ao normativizado co que me ensinaron. Coñezo, non, é o que me ensinaron. Bueno, coñezo usar algún de vos e tal, que me falades cun galego escrito, que a verdade me choca. Entón, hai alguna tipo de normativización ou cada un? No, hai unha normativa, igual que hai unha academia oficial. Isto hai que terlo claro. Non é o normativo e o integracionismo. Normas son as dúas. E a AGAL é a Academia do Integracionismo, a Asociación Galega da Lingua. É o que sería o mesmo que a AGAL, Academia Galega. Pero pasa que son subvencións e obviamente non reconhece como oficial. E hai unha norma estipulada, que tamén vai cambiando e tal. Dentro desa norma tamén hai eso que dixen antes, que hai xente que quere escribir para un lisboeta e outro que non. Ten que respetar as propias galegas, eu estou máis co segundo. Pero sí, que ademais a GAL ten gañado a batalla legal. Tú podes escrever en galego portugués en todo. As túas conversacións co banco, co concello, non te poden decir nada porque se denuncias, tal. Outra cosa que moitos de católicos dicen, es que se non no concello se escribo nesta lingua, non, hai que facer. E os exames da universidade tamén os podes facer. Sabes onde non os podes facer? Tanto estudas filosofía galega, tanto fíxeno. Aí non podes escribir, eu fíxeno, non? Eu era internacionalista, primeiro exame, primeiro carreira, que é isto? O exame. Non, eu non te corrixo con esta norma. Hai censura, por qué? Porque son os profesores ligados á literatura e oficialismo, ligados á colocación galego, isolacionista, que teñen medo de perder sus postos, non? E fíxate que clase social son profesores universitarios, son académicos, non? Que chupan dese bote. E por eso é o verdadeiro problema, que como o jefe de comisión, non? Como ven. Sin embargo, o escrito este, o sea, porque eu vexo que falades na lingua oral, reintegracionista, é prácticamente igual co que falo eu. Sin embargo, na escrita costa máis entenderlo. Eu falo porque teño aquí un par de amigos que me falan e a veces teño que dicir, oye, tradúceme, casi sempre o pollo, pero a veces gusta. Entonces, por que razón non se escribe como se fala? Como pasa con alemán, por exemplo. No, es que o galego portugués escrevese como se fala. Sí. O que pasa é que tú lees gente, pero é xente. Porque, claro, es que as letras son arbitrarias. Es decir, A ten este símbolo, porque os romanos lo decidiron, pero podían facer este e decirle A. Es decir, entón, este sonido, bueno, non te vou facer sonidos. Esto, que tú dices de xente, nós, no galego portugués, utilizamos estas dúas. E tamén o xis, que dixo, dixen, etc. Deixar, baixar, escríbese con xis. E logo hai unha serie de normas que se aprenden na escola. Igual que escribes Z con A ou U e escribes C con EI. Pois estas as escribes con EI e estas cando van despois a O. E logo igual, Z e C cerillado. Pois hai unhas reglas para iso. Pero se pronuncia, os que teñen seseo, esta pronunciarán igual que esta. Pero bueno, aí xa é máis difícil meterse coa fonética, que sí que evolucionou. Pero esto, tú, como galego, estas tres palabras, estas tres letras, las pronuncias igual. Sí. Como un xis. Sí. Lo que pasa es que tienes que apretar reglas y escribiendo en un momento. Estas con esta, O y esta en 4 excepciones. Pero que sea, porque como non te enseñaron na escola, quero dicir, o galego portugués, igual que o español, que creo que son das pocas linguas que se falan como se escribe.
totalmente. O que pasa que a xente En español tampouco se escribe e se lee igual. ¿No? ¿Por qué? Porque hay la Q y hay la C. ¿Y por qué hay la G? Vale, que tiene que llevar la U en medio cuando lleva la E y la I. Sí. Es un poco complicado para el que viene de Bueno, son otro cuestiones idioma. etimológicas, los Claro, filólogos, el que viene de otro idioma no lo entiende, lógicamente. No, O sea que es un poco complicado. eso podía ser cambiar, ¿no? Pero eso ven de tantos años que es máis Claro, doado, pero es- ¿no? Llamarte por seguir certo rigor Ya. científico das linguas, tampouco o galego portugués e o acordo ortográfico acaban de cargarse os Cs dos cultismos, acto e acto, contacto e contacto, práctica e práctica, e eso en realidad é certo, tú pronuncias acto, dices acto, xa non dices eso mínimo, entón ten certa lógica, pero si tú te preocupes, o rollo é saber que estas letras tamén se dixís que esto se llaman lezón normalmente, excepto se TSS, e que o galego portugués, que ten geada, pode seguir tendo geada. Eso no vai, no, a veces nos dicen, no, es que vos queréis cargarvos o galego auténtico. No, pero que dices? Nos estamos por unha norma distinta que va a prestigiar a nosa lingua e a comunicarnos con 200 millones de personas. E vos queredes fusionarvos con castellano e seguir perdendo falantes. É así. Se non hai ninguna pregunta máis, A ver, que casi se explican, cando te reprimían en medio. A mí foi o primeiro que me botaron de clase, díxome o profesor que teño moi na estima e é un gran poeta e escritor, Manuel Forcadena. Joder. Manuel Forcadena, ese foi o do Scorpio, que me dixo, ¿no? E o que lle fixo tamén o primeiro examen. Me ves con o Scorpio? Ese ten a tesis sobre Pondal. Fora recreacionista. Sí. Bueno. Imos deixar os de comer o pano que coman o pano. É que aquí lo baseses como a mí fora de clase, nunca expulsei a un alumno da universidade. Bueno, perdona, e foi un asunto de Carlos Carril. Era un pouco a miña defensa ali, que estaba ali. Cando se perde vai condenar. Mira, a ver, o galego internacional. Porque aí non hai problema. Digamos, en Europa se fala galego internacional. E non pasa nada. Falou Posada, e fala Nogueira, e fala Miranda. Esta última, pero debe ser cousa dela, satúa un tropezo. Bueno, nas eleición, nos comicios, o nacionalismo máis galego de todos os galegos da Galiza, tanto o BNG como o ASE, levaban nos seus programas un recoñecemento do galego como lingua oficial. Pero que coño vas a recoñecer oficial o que xa é? A que che referes? A comer o caldo? Claro. Que queres nomear o Forcadell ministro? Eso que digo, tamén tiña unha materia de... Estamos, traballaba, non se chamaba... Bueno, non me acordo, pero facía ferramentas lingüísticas para a Universidade de Vigo, daban algunhas materias. Dicía, non, estamos progresando, galego, pouco a pouco está... xa hai Facebook en galego, xa vivía desde hai tempo. Coño, en portugués que coño é? Non, es que no Parlamento xa se fala galego. Xa se falaba, hombre. Nos non temos ese problema, que temos os cataláns e os vascos. Canta información hai en portugués? Muitísima. Non necesitamos. O galego non está empezando na rede, sino que é unha das linguas que máis se fala na terra. Ahora, tamén con moito preconceito e moito interés económico. Moito interés económico a cuestión de comer o caldo. Sí, eso é vital. Si no, habería un debate. Os filólogos teñen medo de perder os filólogos. As carreiras, a academia, a Real Academia. Teñen medo de perder as subvencións. Ese que é amigo teu, que xa citaches varias veces, que fora... ¿Quién? Claro, si os profesores teñen Dices medo... a Ferrín, no, pero ahora sí. Mira, esta noche lo voy a... Esta noche vuelvo a ojear otra vez a Ferrín. Otra vez. O que planificaron. Ese é un medo atroz a regulación. No, hombre, no, pero... Oye, si puedo ver a Ferrín... Y eu vuelvo a sitio de poetas. No, a mí es un tío bueno. Si vuelvo... Si soy capaz de leer bien a Ferrín, te puedo leer a Saramago, igual sin traducir. Y ahora me llegamos españolistas de Izquierda Unida, pero eso... Perdón.
resaltar ao Filgueira Valverde que este ano lle dan a galega. No discurso dese señor, cando entrou de presidente, aí se ve que hai un continuo. Non hai continuo. Bueno, perdón, pero Esquerda Unida estabas nombrando porque estaba con... Pero No, la está nova... ligado a los... Pero eso es distinto a Ferrín. Ferrín es mucho más... Ideológicamente distinto, na lingua. Claro. Y a otros Igual, movimientos, a otros movimientos. O peor. Galego es la Porque hoy Claro. es que un informe dramático a respecto da lingua galega. Ese morte para o galego. Sí. Si non foi daquela, a ver se vai de agora. Porque Curioso que sale esta noticia tanto está en el presidente. cando din de bilingüismo, que é totalmente falso, que ben diceches, o que quen dicer é a sustitución do galego para o castelán, e hai bilingüismo. Recúa. De un xeito precioso, Eso é genocidio, simulado e genocidio, eufemismo. como quieras chamarlo. Intentan disimular a violencia lingüística, que é fortísima, mediante a la base de bilingüismo. É como flado de bilingüismo armónico. Que Unha utopía que é, non lo chaman os utópicos. Imposible o bilingüismo armónico. Sempre hai unha lingua que está máis por cima da outra. Eso é así. Aquí estas mozas non din nada, logo din que as mulleres falan moito. A ver, De que que? nos estamos integrados en el... Ah, pues sí, Xa están convencidas. medo perder o caso. Lo que pasa es que la política es un desastre. Y con tal de no perder el puesto, al que hayas presumido que eras muy así, te unes con quien sea para seguir en el rollo. No hay más. Está demostrado. Bueno, yo ya dije que esa unión no duraba mucho. Ya lo dije cuando se unieron, no creo que dure mucho. Pero bueno. ¿Veis alguna pregunta más? Sí, es que toque non calo. Moitos estudiosos a respecto do integracionismo con que chamades isolacionismo. Ese ni isolacionismo, ni nada, ni nada, ni género, eso é comendo carne. E iso é como facemos o máis semillante o español. Pero xa, como facemos a sustitución desde o principio, dicindo que estudamos galego na escola, cando estamos a estudar é como sustituir. Eu creo que teñen tanto medo do español que dicen a única maneira de que os galegos pensen que unha lingua de prestigio é canto máis se parece ao español, que é o que os galegos consideran a lingua de prestigio. Entón, tanto se o galego cada vez máis se parece ao español, dicen, bueno, xa que se parece tanto, pode falar o galego que é unha lingua de prestigio que se parece ao español. Eu creo que esa é a lógica que fan, porque si porque sonando español soa, claro, pero eso é que darle a volta a tortilla. o galego se lle entende todo. Fala casi como si falara español. Así non. E menos mal que a lingua internacional, porque se o galego só se fala aquí, que obviamente defenderíamos a lingua igual, e tiveran os galegos estes presuizos, estábamos ben jodidos, porque o argumento de que unha lingua de prestigio porque internacional, hoxe en día, claro, eu non quero pensar se non tiveramos esa posibilidade, porque está ferida de morte. É que o tema que Claro, no hipotético caso de que non o fora, claro que é, pero estou dicindo, imagínate que non existe, que en Portugal se fala chino. Claro, es que galego nacionalista estaba aí, iso se fala aí. Teníamos un problema, porque xa, co autoodio que hai os preconceitos sobre o galego, teníamos un problema para dignificar a lingua. Menos mal que é a mesma lingua que Portugal. como ves ti o dato de que os comicios europeos, tanto Bloque como AME, quedan estatus legal para a lingua galega. Lamentable. Pensar o rizo máis, seguir alimentando os locales, que son estes profesores e estas da academia. E eles son os seus políticos, por eso defenden eso en Europa. Pero eso é lingüicidio. O unha modalidade dentro do xenocidio, como pode ser o feminicidio, que afecta a mulleres, o infanticidio, as crianzas. Hai que sentar as bases, eu penso, e agora xa sí que xa non hai broma, xa o lingua minoritaria, hai que ser firmes niso e ir con dignidade defender o integracionismo como única opción posible para salvar o galego. Ou eso, ou porque é a que lle compre. igual de que pode ser hai un morte, agora Lisboa, un integracionismo pero nunca Madrid. Claro. Efectivamente, é así, eu eso así.
Xa non hai medias tintas, xa non deberíamos ter chegado a esta situación. Ahora é mau duro con iso, intransigencia absoluta. Si queremos non desaparecer como povo, porque un povo que perde a súa lingua. É que aí a identidade, aí falaches, a identidade do povo está aí. Está aí. O sermos galegos. Si desaparece o galego, crees que vamos algún día a ser un estado galego, en español? Mira, há un continuo ao longo de todas as generacións, tanto máis radical e o nacionalismo, máis ao achegamento a Portugal está presente. Claro. É que lógico, é que hai algo casi natural. Mira, goste non goste no gasto os ramos de los ou as traballas, preconceptos aparte, Galicia e Portugal que son solo. Es que tendríamos que estar unidos, era lo lógico. No, non temos por qué, non é eso. Tenía que ser lo mismo. Temos que ter, obviamente temos unha cultura e temos que ter uns lazos moi fraternais, igual que con os dos países, pero algo máis porque temos ese mesmo núcleo cultural e compartillamos unha lingua. Entón, claro que temos que ter unha relación máis íntima e máis frecuente e na nosa lingua. Non nos llevamos muy bien. Pero eso non significa que políticamente nos llevamos muy bien. eso non significa. Pero sí que temos que estretar lazos. Eles están salvados, esta é a súa soberanía, nós non. Pronto é de recuperar. E obviamente un pouco irmán, obviamente, máis irmán por Portugal. Gracias por vir. Obrigado sempre tamén por lo Muy cuidado. interesante fue que conste. A mí me gustó. Damos por rematada Nunca a esto. falaches. Foi un máis interesante. No, a mí me gustó mucho. Vamos, yo es que no... Yo que más quisiera.